O 8 de maio arranca o programa das 8ª Xornadas Saudables organizadas polo Concello de Ribeira. Componse de 4 sesións que engloban temas tan variados como o manexo da dor crónica, a educación emocional, o manexo da medicación nas persoas con demencia ou un obradoiro de musicoterapia. Serán todos os mércores en horario de tarde no Centro Cultural Lustres Rivas. Las jornadas que vamos a presentar se van a desarrollar en el Centro Cultural Lustres Rivas en un horario de 4:30 a 8:30 de la tarde. ¿A quién van dirigidas estas jornadas? Pues fundamentalmente a familiares, personas cuidadoras y en general a cualquier vecino. Y empezaremos la primera jornada el 8 de mayo con una charla sobre o papel activo do paciente no manexo da dor crónica, impartido por Rosa García, especialista en medicina preventiva. Como novidade, nesta edición porase en marcha un programa informativo sobre recursos e prestacións no ámbito da dependencia, que se desenvolverá por todas as parroquias durante os meses de maio e xuño. Que se vai a facer en todas as parroquias, vai unha actividade que marcamos na campaña que estamos facendo da difusión dos servizos sociais que recentemente presentamos. Entón, pois, é unha das accións, como se incorporou unha nova traballadora social ao equipo, pois queremos acercar sobre todo as parroquias a información. Vai a ser unha información xeral e, lóxicamente, despois terán que acudir aos servizos para unha atención máis personalizada. Aínda que para esta actividade non hai que anotarse, si é preciso formalizar inscripción para as 4 charlas das xornadas a través dun formulario dispoñible en Servizos Sociais.